Comezamos un novo episodio de Sardiñas e Xurelos declarándonos afeizoados seguidores entregados de Javier Gurruchaga. Se te está deshilachando una movida en el auricular, puedes tirar de ella. Es un hilo, igual te consume si tiras de ella. Perdona, campeón. Coincides... Lo digo en serio. Coincides, figura. Sí, foi increíble. Outro día Gurruchaga é o máximo. Un alumbramiento divino, tivemos. Pois precisamente vamos a falar deso, digo. Escollimos unha película protagonizada de algún xeito por Javier Gurruchaga, protagonizada daquela maneira, porque el é unha voz de dobraxe dun dos personaxes da película. A película é Tiana e o sapo, Tiana e el sapo. Moi ben. Sí, pois fai un papel, non é o protagonista nin moito menos, pero ten un papel moi importante porque o vilán da película. O fai de Dr. Facilier, o home das sombras. Non teñen puñetera idea. Joder, como te documentas? Encántame. Non se ve ben aí o tocho que ten. Dice que é que a crítica di que é un dos elementos, a interpretación de Gurruchaga, que é un dos elementos mellor valorados de toda a dobraxe en castelán, de Tiana e el sapo. É que é increíble, porque o tío que ten a doble vis de que canta, doble, ten unha voz moi impoñente, digamos, non? E canta que te cagas, evidentemente. Antes de seguir, Carlos, ponte a peluca. Se me ponho a peluca agora coa que está caendo, co calor que fai aquí, que estou chorreando, flipas. Pois mentres que o resto do elenco musical da película sufriu duras críticas, o traballo de sufriu duras críticas. Sí, porque dicen que os outros que participan, entre outros que en África, Lesubago, que fan interpretacións moi mediocres e moi mellorables. En cambio, que Gurruchaga destacan o seu traballo de forma moi positiva. A ver, esta ten unha cualidade especial esta película, que penso que é a última película de Disney en animación 2D, que é un momento crucial porque logo xa pasa bueno, ahora Pixar e Disney todo está xunto, pero ahora Disney fai películas en animación 3D. Todo o mundo fai películas en animación 3D porque en 2D é moi máis costoso, ainda que parece que non, leva moitísimo máis traballo facelo en 2D porque hai que dibuixalo todo. Pero esta película, desde logo, ten algo de esa particularidade e para min é moi especial porque cando os meus nenos eran pequenos ya puxen moito, triunfoi moito cos nenos. Ten unha iconografía moi asociada e moito merchandising con esta película porque ten moitos personaxes, o cocodrilo, ten moitas cousas que son moi chamativas. Pero bueno, vamos a falar de Gurruchaga. Outro día, que pasou con Gurruchaga? Porque logo vamos a falar de Disney, se non te importa, porque teña un arsenal de películas de Disney. Sí, pero vamos a falar de Gurruchaga. E deso das películas en dúas dimensións, en de todo que queres falamos. Deso. Pero agora, que queres falar primeiro? Sí, vamos a falar de Gurruchaga. Outro día Gurruchaga tocou aquí en Narón, foi increíble, o meu fillo é un fanático, increíblemente en 14 anos, pero un fanático de Gurruchaga. E dixo, carai, eu tamén vou, é un tío que o vin toda a miña vida. Ti e eu nos criamos vendo na tele. Salía na Bola de Cristal, salía en Viaje con nosotros, salía... Agora quere volver á televisión. Sí, eso hai que apoialo nesa demanda para que lle volvan dar un programa en televisión a Javier Gurruchaga. E fomos ao concerto, está claro. Tiene un show, eu non penso que hai moitos shows máis mellores que ele en España, o digo moi en serio. Outro día fomos ao concerto que viense tamén, e o meu fillo como un día fomos a ver a Melendi, fixéramos unha caricatura de casi a veu, dixo, leva un papel e fai unha caricatura, hizo unha caricatura en 2 minutos ali, e o meu fillo estuvo soportando a caricatura 1 hora ali diante, porque estábamos diante de todo. E un final, vou acabar rápido, ao final o tío deuse conta e catouse ao rato longo, e sobre todo decatáronse os tíos de organización do Xacobeo, o que sea, e cando estaba a punto de rematar o concerto, viñeronnos a buscar e nos levaron para adentro. A ti non che levaron, estás traumatizado, pero non teño a culpa, a mí me levaron despois. Para coñecelo, cando saiu na backstage e tal, viña cansado e tal, dixo, bueno, moi ben, me gusta moito, tal. Se foi, pero dixo, bueno, tal, xa viredes, que quedou no limbo, pero os 20 minutos volveron a vir a buscar, que quería coñeceros e tal. E nos recibiron nos solos, a meu fillo e a min, que ti tampouco viñeches a segunda vez. No vestiario. Fastidiame, pero pouco. Chegamos ali e é o tío que me encantou, porque normalmente hai unha frase que di, non coñeces a teu ídolo porque vaiche decepcionar.
neste caso non é meu ídolo, pero meu fillo sí. Pero é un tío que é normal, estaba comendo un bocadillo, eu iba obcecado con que tiña que conseguirse un sabor. Para sardiñas e xurelos. Joder, nos facemos un festival de música, fixera Érico, meu fillo, de Gurruchaga. Tiña que enseñarle a actuación, non me din conta. Iba cegado con este programa, é un fermizo, o sea. Chegamos ali, estaba comendo un bocadillo e dixen, mira, un vídeo para tal, un saludo. Sí, pero comiendo no, por favor. Bueno, estuvo de puta madre, diciendo pesadísimo. Pero el tío aguantou moi ben, foi perfecto, un crack total, encantoume. Ahora tes que disfrazarte no próximo festival de Carrapuchiña feroz. Yo soy el lobo, quiero tenerte cerca para oírte mejor, amor. Soy yo tu lobo, quiero tenerte cerca para verte mejor. Si con tus garras me quisieras para abrazar. Un poema de Luis Alberto de Cuenca. Pois... Sabes quen é Luis Alberto de Cuenca? Sí, un poeta. No, por eso foi poema. Poeta e escritor. Sí, por eso foi poema. Sae en Cowboys de Medianoche, un dos meus programas favoritos, e que un podcast que me encanta. Pois ten moito que ver isto con Cowboys de Medianoche, non que pensas que non. Tamén se pode mencionar e recomendar Cowboys de Claramente, Medianoche. Cowboys de Medianoche hai que recomendarlo sempre. Pero volvendo a centrarnos no tema ese da dobraxe de Gurruchaga, dese personaxe de Tiana e el Sapo, dice a crítica que o seu ton grave, histriónico e arrastrado de Gurruchaga que casa a perfección coa estética vudú do personaxe, que conseguiu replicar con moito respeto a esencia do actor original en inglés, Keith David, dándolle a ese doutor Facilier unha mestura de elegancia, loucura e perigo ideal para un dos grandes viláns modernos de Disney. O seu carisma a fronte do tema principal, que é un tema curioso porque o tema en inglés chamase Friends on the Other Side e ten dúas traducións para ao castelán deste tema. A traducción máis literal Tengo amigos del outro lado, que tamén ten un doble sentido, máis tratándose de Gurruchaga, e mis amigos del más allá, que del otro lado estuvo a punto de que viene, que es un coñazo está largando ahí. Del otro lado, no estamos nervioso, que no te lo tomes a mal, no te lo no. Es que estaba pensando que sabes que son muy diversos, son disruptivos, ¿sabes? Disruptivos, sí. Entonces estaba pensando del otro lado, ahora vine por aquí, que posible, vos fuera, no te molesta que rampa un pouco a homoxeneidade do programa, ¿no? No. Sí, te jode, pero te jode. Ti xa sabes que para min eres un ídolo. Ahora viña andando por aí adiante, falando de outro lado, e viña un por ali que digo, madre mía, é que como me encontré con, me cruce con ese narices, só me dice, non chego. Entonces, tío, non sei, fixeche unha vez, pero dixe, vou cruzar outro lado, ainda teño marxen para que non se note, e crucei arriscando a vida entre os coches. Eso nunca fixeche, ti, cruzar de outro lado da carretera, crucei a canción, ao lado de la carretera, cruzache de lado, cambiaste de acera unha vez por non atoparte con alguén, sé sincero. Pois que eu me lembre non. Eres unha persoa realmente maravillosa. No lume. Pois eu acabo de facer. Pero hai xente que estou un ano ali con el. Estas dúas Entón é outro lado, pois é outro lado tamén, como amigos del más allá, amigos do outro lado. Perdona, mis amigos, no, ao contrario, ven moi ao fío, ven moi ao fío do sermón, porque mis amigos del outro lado tamén ten múltiples interpretacións. Por exemplo, que é o bon dunha, por exemplo, para facer publicidade, unha das máximas básicas é que se a frase que se logra que se pon de lema ten dúas interpretacións, posibles interpretacións, dúas lecturas, pois ten máis seguro o éxito que si solo ten unha. E mis amigos... Non me enterei de nada o que vos de decir. Que as frases con doble lectura... Sí, bueno, vale. Son máis exitosas. Vale, moi bien, hombre. Vale, moi bien. Campeón. Me encanta, gracias, E este tema... Ese cable está al pelo, y entre el deshilachado y el cable me estoy dando cuenta de que te vas a palmar ahí electrocutado. Este tema... ¿Por qué tienes el cable pelado? ¿Qué es este tema? ¿Qué te estás jugando la vida? Mira para el cable, coño. Di que un dos momentos, nada máis e nada menos, este tema de Gurruchaga, un dos momentos musicais máis relevantes do cinema de animación do século XXI. Bueno,
Ou seja, Bueno, está ben, pero a ver, tanto como... Hoxe vamos a facer unha especie de peregrinaxe polas músicas de Disney, algunhas, a do século XXI. pero imos empezar con un fragmento desta canción de Mis amigos del más allá o Tengo amigos del otro lado de Javier Gurruchaga. Siéntense a la mesa, tranquilícense. Si se relajan yo podría hacer vudú, lo mejor que sé. Leer el futuro, conjurar. Yo podría hacer vudú, lo puto mejor crack. que sé. Es un puto crack, tiene una voz espectacular. É un crack, ademais. El otro día en el concierto, es un tío que tiene 68 tacos, deu uno todo. Pois a película é do 2009, non sei se o dixemos xa ou non, que recibiu críticas mayoritariamente positivas, tanto da prensa especializada como do público no seu estreno, e entre os puntos fortes máis eloxiados está precisamente algo do que falabas ti antes, que di o regreso á animación tradicional, que despois de varios anos centrados xa no 3D, nas tres dimensións. Xa estaba antes, con 3D. Claro, antes xa empezou Disney co 3D. Pero nesta película, nese 2009, volveron ao dibuixo clásico, feito a man en dúas dimensións, e destacan o seu estilo visual precioso e hipnótico. A ti que che parece? A mí pareceme que a animación 2D con esta valoración positiva das dúas dimensións, non? A ver, o 2D ten a máxia... Ahora tamén está todo moi... Hai moita ilustración digital, eu que son ilustrador, pero o 2D de toda a vida, as películas tradicionais... Xa empezamos co reloxiño, a mirar hai prisa hoxe. Non hai presa nunca. Eu o que miro o reloxo é para ir pautando os cortes musicais que metemos de forma que quede equilibrados, distribuídos equilibradamente ao longo de todo. Ti a anarquía descoñeces totalmente. Sabes que é anarquía? O que significa anarquía? Sí, eu creo que para determinadas cousas non está ben. Pero ti para que che convence que está ben a anarquía. Ahora, para que che convence, para que non che convence, non, está ben. Moi ben, xa non sei que estaba falando. Que sí, que as películas que eu vin de pequeno que me marcaron e son clásicos totales, están feitas a man, están feitas por especialistas, por dibuixantes increíbles que ninguén coñece, pero eran auténticos artistas, mestres totales. Era un traballo de locos, de tolos, pero as películas que todos temos na memoria, no inconsciente, son 2D. Xa está claro que Toy Story, non sei, hai moitas películas que están moi ben, pero Shrek, que non é de Disney, bueno, ni Toy Story de Pixar, pero as películas como Cenicienta, Pinocho, Dumbo, Bambi, a min esos non son Aristogatos, ahora falamos del... E logo está o Rei León, que é o resurdir de Disney, porque Disney tivo unha etapa oscura, digamos, que nos anos 80 non triunfou, estaba de capa caída, digamos. Talón e o Caldero Máxico, fixo, non coñece ninguén. De repente, con La Sirenita resurxiu, e xa veu o Rei León, Aladín, A Vida Bestia, que foi a etapa dourada, a segunda etapa dourada, podemos decir, de Disney. Que son películas super mega clásicas, xa. A película que comentamos hoxe é a segunda de debuxos animados que comentamos en Sardiñas e Xurelos. Pero non lances unha canción antes de que faga unha cousa. Te acordas de cal foi a primeira? A primeira película que falamos, de debuxos animados da que falamos. Ademais da de hoxe, de Tiana e el Sapo. Xa falamos de Ratatouille, joder. Ratatouille. Hasta aí chego. Efectivamente. Veíamos de Francia. Pero mira, hoxe somos uns desaprensivos, non temos ningún tipo de escrúpulos, non nos acordamos da persoa que está faltando hoxe, porque levamos moitos programas xa, pero en grabacións, en YouTube ou en distintas plataformas, todos estuvimos, e fomos tres sempre. Falta o legendario Antonio Tizón, co escritor. Un saúdo, Tizón, porque Tizón é un pouco divo, un pouco na moi divo, entón ven cando lle peta. Vamos a decir un día si podes vir ou non, aquí non decides ti solo, Tizón, pero bueno, decide Sanfiz. Os ointes dixeron que a presencia de Tizón eleva o nivel do programa, ou seja, que temos que rendirlle tributo. Bueno, pero Tizón ten unhas señas de identidade, ¿no? Que sempre que ven, o programa é moi enriquecese a nivel intelectual, cultural, está claro. E sempre que ven, trae un libro, non? Si, a última vez che trouxo a Odisea. A Esmorga, non, a última trouxo a Esmorga. É verdade, a Esmorga e a Odisea, Homero, Blanco Amor, claro. A ver, entonces, cada un ten que traer o que ten o seu nivel, o que reflexa o seu nivel. Entón, teño hoxe un libro que é películas de Disney, non sei se o vedes, que é un mito de cando era pequeniño,
Entonces, bueno, vamos a estar aquí encima, fala de Merlín el Encantador, que é unha película de Disney. O sea que Entonces, vamos a estar aquí de atrezo e tal, o ponemos aquí na mesa. fastidetizón. Claro, o temos aquí na mesa Merlín el Encantador, películas, que é un libro de Disney, queda ben, non? Entonces, un saludo para Tizón, isto é un homenaxe a ti. Pues a ti, Zón. Te das conta, que ocurrencia, Imos con esas bandas sonoras, agora I Wanna Be Like. I wanna be a man cub, and stroll right into town, and be just like the other men. I'm tired of walking around. Oh, ooby-doo, I wanna be like you. I wanna walk like... Escolliche I Wanna Be Like. A ver, imos ver. Ti por que crees que escolli? Pois non o sei, porque eu estou centrado no que... Pero ti oiche este ritmo. Sí. Este ritmo é puro jazz. De hecho, de feito está cantada por un cantante que non me sabe o nome agora. Da igual, bueno, un cantante mítico de Nova Orleans. De onde está ambientada Tiene el Sapo? En Nova Orleans. Nova Orleans. É puro jazz. A terra do jazz e do blues. Sí, pero neste caso a música é máis jazz que blues, casi. Pero en Tiana e o Sapo misturan un pouco de todo e esa a atmosfera musical da película di que é un dos motores de máis enerxía da longametraxe. Esa música, ese jazz, ese blues, ese ambiente e recreación de Nova Orleans. Nova Orleans é pura música, eso está claro. E de feito, Disney é pura música. As películas de Disney non sei cantos todo o tocho que te sai non tes postas os Oscars de banda sonora de cancións que ten Disney, pero igual flipas, si sabes, porque é increíble. Eu esperaba que eso trouxeras ti. Eu non preparo o programa. Pero non preparo o programa porque xa preparas ti tan ben que o preparas polos dous. Ti non necesitas preparar. Si non estiveraste aquí dándome pé a conversación non sería ninguén, o sea, todo o que son o debo a ti. Pois outra das... No, espera, que non acabei, non rematei, que non me deixes, que me cortas co puto ritmo. Segue. Que digo... que non sei, a ver, que a música é moi importante. En este caso, esta canción é de El libro de la selva. Balú, Osos, Sote, todo eso. Sí. Con El libro de la selva ten unha curiosidade, que é a última película, é a primeira película que fixo a Disney cando xa morrera Walt Disney. Walt Disney non chegou a ver, que penso, Estrada, Libro da Selva, un punto de inflexión tamén. Xa morrera Disney no 66, 67, non sei que non é. Esta é unha película mítica, non sei se coñeces. Sí, coñezo. Pois esta música é puro jazz. Pero é puro sonido Nova Orleans. Hai outro factor relacionado con eso, que as Disney, a saga Disney ou a factoría Disney, pois tiña un rol tradicional da princesa. Ese rol tradicional se rompe nesta película que hoxe comentamos, en Tiana e o Sapo, porque a protagonista pois é unha muller traballadora, independente, que ten pois o seu desexo de montar un restaurante propio, ou seja, un desexo de independencia, de obter recursos para vivir ela, e é unha... non depende, non está esperando a que sexa rescatada por un home, por un príncipe azul, senón que ela se esforza para aforrar e conseguir mercar ese local que ten posto no que ten posto os ollos. E ese rol de princesa traballadora pois é unha anomalía na historia das princesas de todos os xeitos, por esa unha cousa. É un pouco a idiosincrasia destas películas, o feo, unha persoa normal convertese en algo, digamos, feo, un animal ou unha besta, un sapo, tal, o que sea. Logo, ao final, sempre convertese en algo bonito. Mellor tiña que quedarse en sapo. Si hai final feliz. É como a Bela e a Bestia. A Bela e a Bestia está todo o rato a Bestia demostrando que é unha persoa maravillosa e tal, pero como é fea, desagradable a vista, non tal. Entón, o consigue ao final, e ao final o que consigue é ser guapo. Entón, xa todo o traballo que fixo antes non ten sentido. Porque se fose guapo, tío, sabes moi ben que tienes un tío guaperas e tal, non chego e tal. Pero que somos xa máis tal, temos problemas, pensamos que hai que valorar... Non sei se hipócrita, que ti te consideras guapo. Sí. Eu non. Ti crees que eres un gran conquistador. Eso que creas, ti. Esto borraremos logo. Eu non. Digo ti eu. Sí, que te crees un gran conquistador. Eu non me creo nada de eso. Nah.
Por eso, sí. No, no pongas palabras en mi boca que yo no dije, figurín. Es que me pone nerviosísimo. Que digo eu que, como di en la película, en La Bella Bestia, la belleza está en el interior. En Tiana y el sapo... Tanta xente coñeces que é guapísima, pero por dentro non, é oscura. E tampouco coñeces a ninguén, porque non cruzas a carretera e non coñeces a ninguén que é oscura por eu dentro. conozo algunha, polo E menos. non vamos a nomear. Pero en Tiana e o sapo, precisamente unha das críticas di que unha das críticas denomínase o factor sapo, porque di que a película eu coincido algo con esta apreciación. A primeira mitade é bastante boa, moi boa, ten o Mas isto sí que era unha merda a película. No, a primeira Dices, a mí gustoume moitísimo máis a Esmorga, que tendrá que ver? Non hai que comparar as cousas, non cambies a do rollo. Tiana e o sapo na primeira parte logra manter un ritmo narrativo, atracción polo argumento, pola trama da película, pero na segunda decae un pouco, por eso que chama a crítica o factor sapo, porque o ritmo argumental é un bache reiterativo despois de que os protagonistas se converten en Ra e en sapo, que eso é un... A ver, o mundo do pantano terá menos show que a vida real en Nueva Orleans. Sí, en augas... A multitude. Andar en augas movedizas é máis Serán areas complicado. movedizas. Areas movedizas, ten razón. Non é por corregirte en antena. Moi boa corrección. E agora... Que si me sabe mal corregirte en directo. Pido perdón. Imos con... Mira, eu pido perdón. Imos con Take 5. Mira, mañá temos unha cea, no, con uns amigos, nunha casa que vamos ir. E habrá unha tertulia, típico. Si pos esta música de fondo en bucle, a velada enriquecese un 25%. Fixache que suavidade de... Increíble, isto é un clásico total, a suavidade, esto sí que é jazz. Que a mí non me gusta o jazz, pero é que hai música, pero sí que me gusta como acompañamento de algo. O sea, hai música que por sí mesma a mellor non te tal, pero isto de fondo é outro nivel. Que opinas, tío? Eu opino, coincido na valoración positiva desta música, efectivamente. Volvendo ao tema teño que facer unha acotación logo de películas sobre un rollo, de Tiana e o sapo. A veces que hai tempo. A princesa, pois é unha princesa afroamericana de cor ou negra. Entón, eso un pouco metido con Cazador, todo eso. En Nueva Orleans non, porque en Nueva Orleans Luisiana e hai moito racismo, acórdate de eso de tamén. Afroamericano. Sabes que no sur de Estados Unidos hai moitísimo racismo, hoxe en día tamén. Pero a crítica da película di que unha vez que Disney no argumento escolle unha princesa afroamericana, unha tipa traballadora e tal, que emprendedora para protagonizar a película para a princesa, pois é unha mágoa que logo a maior parte da película a princesa este convertida en Ra, porque non aparece coa súa figura propia de muller afroamericana, senón que pois o 70% da película aparece como unha Ra. Sí, é un pouco raro eso. Pero eso fixeron agora foi pouco tamén. A ver, está claro que estou a favor de a igualdade en todos os sentidos. Pois é que foi pouco fixeron... A ver, hai que incluir a todas as razas, somos todos iguales, eso teño claro. Pero, por exemplo, foi pouco fixeron Blancanieves, era unha tía de color, unha chavala de color. La Sirenita tamén era de cor. Entón, a ver, é un pouco... Eso non deberíamos destacar, debería ser normal. O sea, decir que está ben que unha princesa pobre, humilde, non deberíamos destacar nen que era humilde, nen que era de cor, nada. Deberíamos ser todos iguais e non ter que destacar algo, porque se destacas algo non funciona de atrás. Entón, non deberíamos dar importancia a nada. Está claro que o da igualdade, todo eso é importante porque antes non había. Pero deberíamos chegar un momento en que non valorásemos nada de eso, porque por eso non vai pasar unha utopía. Bueno, igual pasa, ojalá. Pero ti ten en conta que, sin ir máis lonxe, ali en Nueva Orleans ou en boa parte dos Estados Unidos, a poboación negra procede do esclavismo. No, te estou dicindo que... Ata días, ata o día de onte... No, en Louisiana, en Tennessee, por aí son racistas. Mississippi son estados racistas. Ku Klux Klan existe a día de hoxe. Entón hai que o sabías? loitar por a igualdade. Sabías que o Ku Klux Klan existe todavía? Sei.
hai que loitar pola igualdade. Bueno, imos ver. Ti te das conta que esta película ambientase en Nueva Orleans, pero que películas hai míticas? Isto é un programa de cine, non? Isto é un programa de cine. Sabes alguna película mítica ambientada en Nueva Orleans? Daste conta de alguna? Espero non que, che vou poner a prova. que me digas, que máis digas. Non te das ti. conta de ninguna que che... Joder, é un mito, un De sitio... Nova Orleans. Mira, por exemplo, ahora dime, perdón. No, diti. Por exemplo, Espero. un tranvía llamado Deseo. Só esa película, Vivian Leigh, como Sí, lembrar. non só de películas de dibuixos animados. No, películas normais. Esa película é un clásico do cine, é o principal reflexo de Nueva Orleans, no cine. Hai o calor sofocante, porque Nueva Orleans ten que hacer un calor. Por exemplo, hai outra película, unha de vampiros, que hai que facer un día un especial vampiros, acórdate, porque Sí, porque ti eres porque xa non diso de o máximo experto de Vamos a ver si... películas de vampiros de Galicia. O máximo non sei se seré, pero vamos pon pa Un prova. dos máximos. No, un dos mínimos, pero son un polo menos si son. Por exemplo, el entrevista con el vampiro, esa película de ambientes en Nueva Orleans. E logo hai unha película super oscura, que debemos ver, de Alan Parker, creo que se chama El corazón del ángel, de Mickey Rourke, antes de que fixera a desfeita que fixo con a súa pinta, e Robert De Niro, que moi especial esa película, non sei se soa de algo, El corazón del ángel. A mí me soa O abrazo do vampiro. O do vampiro obra maestra total, non sei se a viche. Sí. A viche, pero non entendiche, que non é o mesmo. O do vampiro é unha obra maestra que temos que comentar. Temos que traer vamos, o plantel de actores, Seguimos con outro fragmento musical, Can You Feel? It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. É un sacrilexio que poñas esta canción solamente 10 segundos, porque para min é a mellor canción de Disney da historia. E non a máis famosa, pero é para delas. Esa canción é, ¿no? Del Elton John, en Rey León. Sí. La noche del amor. ¿Cuántas habrás tenido? Pero o título en inglés... Bueno, el león duerme esta noche, o algo así es en inglés. The Lion Sleep, non sei como se llama. Eu creo que é Can Tú con You tu- Feel? Can You Feel? Podes ti sentir. Algo así, non sei. Pero tamén se llama La noche del amor, en castellano, creo. Bueno, pode ser unha traducción en sentido Pero é figurado. increíble esta melodía, Elton John é un clásico, non sei se gusta Elton John. Sí, pero... Sí, pero bueno, me importa un collón que vou seguir con meu. É o que vas No, decir, é o que estás pensando, basicamente. Falando da época dourada das obras mestras de Disney, a outra das críticas que se refiren a esta película, Tiana e o Sapo, dicen que é unha oportunidade desaproveitada dentro desa traxectoria de obras mestras da factoría Disney, porque falan dun guión disperso e saturado de personaxes secundarios que lle dá un peso excesivo a elementos do vudú que daban pé a escenas escuras ou algo truculentas para a rapazada, que é pois un dos públicos obxectivos deste film. En resumo, pois a crítica considera Tiana e o Sapo un clásico moi entretido, digno e nostálxico, pero que quedou un chanzo por debaixo das grandes obras mestras da época dourada de Disney. E dos grandes vilanos. Coincides con esa Sí, a ver, está apreciación? claro que non é unha película que está no top 5, ni 10, ni, bueno, 20, non sei. É unha película que buscamos porque queríamos falar de Burchaga, pero é unha boa película, unha película digna, non unha atrapallada. Sí, e dentro... Pero digamos, no podium, digamos, Da factoría Disney... para mí no podium, desde logo estaría top 5, xa acabamos, No, entero coma. o trípode, 3. O trípode. O- Trípode, vamos a deixar o tema. No podium a quen poñerías? Poñería Rei León, Rei León, número 1. no, número 3. Número 3. Número 2, Poñería moi difícil, La Bella Durmiente, fíjate, porque me encanta a estética que ten un diseño de fondos e tal que non ten nada que ver coa realidade. E no E logo número de un- número 1 poñería, non sei, é moi complicado. Jornada Notre Dame, calquera destas, con Jornada Notre Dame, Pocahontas non, Jornada Notre Dame o Aladdin, fíxate o que che digo, non sei por qué.
É que non sei, é moi complicado. Eu igual poñía Robin Hood, non sei, non podría facelo todo. Robin Hood é unha versión increíble. En no teu caso escollería El jorobado de Notre Dame, porque Tamén. te identifico máis con ese personaxe que con Robin Hood. É verdade. Ti, por exemplo, podes poñer En busca do lume, que non é de Disney, pero sabes ti, sabes, Ron Perlman, que é idéntico a Ron Perlman, é unha estrela que é moi significativa e reflexa moito a túa personalidade. Recomendoche que vexas En busca do lume. O recomendo a todo o mundo, de Jacques Arnaud. Película na que sale unha especie de un tío que é un clon de Quique. Todos a multitude de seguidores de Quique, que tes unha multitude, me imagino, tedes que ver En busca do lume, gran película. E descubriréis unha nova faceta de Quique. Imos despedir este episodio de Un saludo Sardiñas patizón, un saludo patizón deste programa, non o sabías? Carlos Sardiña. Non me estás escoitando? Mira que eres canalla. Aí estamos. Tú sabrás lo que te haces. Yo ya me voy con Charlie al Alphaville, que reponen la huida. La de San Peckinpah con Steve McQueen. Un saúdo para Manuel o da ITV, Exactamente. fiel seguidor deste programa. Muy bien, ahora para Manuel. Carlos Sardiña, mira que eres canalla. Ahí estamos.